A muller saíu da casa e crese que viu directamente ata aquí, a casa de Manolo, o seu veciño. Abro a porta para ir para a cama, estaba a cama toda revolta, e colleu a silla, librouna, e puxo aí e sentouse aí. Cando eu abro a porta, dixe, ai que ben se está aquí, estou moi contenta, que ben se está aquí. Dixe, pero, moi ben, Maruja, moi ben, estate tranquila. Eu sabía que ela do lugar que non salía. Eu con menos pensei que iba a estar aquí. Mira que estivo desde as 2 da tarde que eu salí. Eu non sei a que hora entrou ela aquí. Entonces, cando salín daqui, fun onde a xente que estaba, e diga a novedade, dixen, hai unha autoridade aquí. Ai, isto, apareceu. Onde está, onde está? Está na miña habitación. Está na miña casa, nunha habitación. Bueno, pois final feliz, 7:57, case da tarde, atención, porque xa notaste se tedes que estar botando gasoil ou gasolina, xa están aquí o momento dos prezos, barril de Brent superando xa os $100, barreira psicolóxica, e vai se notamos xa. Mirade os prezos que atopamos hoxe de media aquí en Galicia. A gasolina 95, unha media de 1,65, pero hai gasolineiras que están vendendo a 1,90, aquí en Galicia neste luns. O diésel, o que máis se encareceu, incluso máis de 30 céntimos por litro, anda de media entre 1,70 e 1,80 litro, aínda que atopamos hoxe en Galicia este prezo, achegándose aos 2 euros e aínda levamos pouco máis dunha semana. E tamén encarece o gasóleo C, o das calefaccións, que xa anda a 1,32. A día de hoxe, o diésel é o combustible máis caro en Galicia, en España. E por qué, Rocío? Falamos de que o que máis empregamos, coches diésel sobre todo, e tamén moito transporte. Os camións tiran moito de diésel e por iso está máis caro que a gasolina. Ao final estamos falando que rondan os 2 euros. Tremendo, e o que nos queda? O que nos queda, e por eso moita xente o que está facendo xa é tentar previr. Ser previsor está sempre ben, e que están xa enchendo caldeiras tanto das casas como dos negocios. As empresas están desbordadas, tanto é así que algunha empresa ata fixo 20 servicios ao día, o que non fixo na súa vida. Outras empresas o que fan é, cando lle chegan os pedidos, toman nota, pero xa lle avisan ao cliente, non sabemos nin cando che vamos a poder servir, nin tampouco canto che vai a custar, porque os prezos cambian día a día. Nos hoxe montámonos con Antonio para repartirlle ese gasóleo a unha caldeira dunha parrillada de Santiago. Ali Jorge, o seu encargado, botouse as mans á cabeza, porque dixo que para encher a caldeira só é pagar uns 400 euros, hoxe pagou 700. Jorge, aquí na túa parrillada, tocábache encher o depósito de gasoil C ou foi un pouco polo medo ao que está pasando? Tocábame, senón tampouco habría chamado. Chamei jueves para que me viñan a repostar. Pero mantiveronche o precio dos xoves. Min puxeron o precio dos xoves e quedou aí. Hoxe xa subiu. Hoxe xa subiu, está subindo todos os días. Depósito de 500 litros son 500, 5 por 4, 700 euros. Fai un mes, 500 litros, foron 400 e pico de euros. Claro, para vos aquí, canto vos pode durar este depósito na parrillada? No inverno, un mes e medio. Dentro dun mes e medio, a ver se ven xa o calor e xa non hai que encendela. Entonces, boteino porque me tocaba, por obligación. Hai medo de que non haya gasoil. Gasoil virá máis caro, pero a ver, bueno, a ver. Esta situación que hai agora con leva eso, pero tampouco non creo que se acaba agora o mundo, non? Antonio, a evolución do prezo dos combustibles destes días a raíz do conflito en Oriente Medio fai que non dedes abasto. Sí, isto non damos feitos pedidos, temos que pasar dun día para 3 días en diante, ou para a semana seguinte. Claro, é o caso, por exemplo, de Jorge, non? Que el fixo pedido xoves e hasta hoxe... Salvo que sexa unha urxencia, que yo levas no día, vamos, temos que pasar. A canto está, por exemplo, a día de hoxe o prezo do gasoil C? O C depende dos litros que se leven, pero imagínate, menos de 400 litros, hasta 399 a un 65. E a partir deses 399... Entre un 60 e un 65, sí. Canto aumentou nestes últimos días? Pois mira, a semana pasada o luns estaría sobre 0,90, pois o casi o doble, sí. Xa pasou na pandemia, foi parecido, ao final acabou baixando, eu supoño que baixará, pero... Cantos pedidos podes ter ou cantos repartos che toca a ti facer o día? Algún compañeiro fixo 22, é moito, depende como os teñas, se están encamiñados, se están uns moi lonxes doutros, depende de moitas cousas. E como vivides vos esta situación? Mal.
É moito traballo, pero... A ver, eu penso que vai chegar un momento que teamos parados, está todo cheo. Bueno, o aumento no prezo dos carburantes deixa contra as cordas a moitos sectores, sobre todo o sector do transporte e tamén os camioneiros. Atentos, porque agora encher o depósito custalle 400 euros máis o depósito dun tráiler. Polo tanto, os produtos que ese tráiler transporte sí ou sí van ter que costar tamén un chisquiño máis. É que temos que ter claro que o transporte de moitas mercadorías por estrada é o maioritario. De feito, hoxe atopamos, por exemplo, a un transportista de queixos e xa advirte, van ter que subir o prezo final dese queixo. Non é que os gandeiros cobren máis o leite, xa sabedes que non é polo combustible. Pero mirade por aí, porque non é o único produto que nos din que vai encarecer. O furgón ahora mismo está bastante caro. Sí? Sí. Canto pode valer encher o furgón? Telo na... Enchemos ao lado do traballo, ali no Temple, está un 60 e algo o gasolio, o precio, o litro. É unha barbaridade, pero aparte o problema é que nada, que en unhas semanas pega unha subida que non é lógica ni normal. E isto como vos afecta despois as ganancias? Porque claro, boa parte... Vai subir os precios de toda a mercancía, nos levamos queixo, entón vai subir os precios a narices. Ao final tens que sacar, a empresa ten que sacar beneficio. Claro, os queixos van ser máis caros, non queda outro. O mercado, cando chega ao mercado, van ser máis caros. Canto pode valer encher o depósito enteiro do camión? Sobre 600 euros, depende do depósito que tenga cada camión, sobre 600 euros. Canto pode valer agora, despois da suba? 100 e pico euros, 150 euros, máis, ou 200 incluso. Notaches moita suba? Mucho, mucho. Sí? Sí, totalmente. Bueno, más mis jefes, que el camión es de mis jefes, 50 ou 60 céntimos más, se leva 300 litros, nótese moito. De centos de euros, o mellor. Claro, 300, 400, iso é unha pasada. A verdade é que é unha pasada o que subiu. E din que vai subir moito máis. Estamos gastando medio depósito diario, e medio depósito estamos falando mellor de entre 100 a 150 euros a maiores. Canto custa encher o depósito enteiro do camión? Sobre 1000 euros. Notaches que subiron os carburantes? Sí. Notou-se 20 céntimos daí para arriba. Em Portugal está 1,90, subiu 19 cêntimos. Estava 1,71. Mais que aquí, porque aquí está casi 80. 1,80, só por aí. Tem 1500 litros de gasóleo, faz as contas. 1000 e pico euros? 1000 e muitos. Casi 2000 euros? Casi 2000 euros, sim. Porque ti que ruta faz? Faz Galicia ao Porto? Sim, mira, eu trago oxigênio para os hospitais. De toda a Galiza. Oxígeno de hospitais, pero mellor oxígeno de hospitais, como custa máis transportalo, sobe o prezo tamén. Sobe o preço, claro. Ti notaches moito a suba do combustible? Si se nota, notase un montón. Sí? Sí, está demasiado alto, diría eu. O habitual canto vale encher? Normalmente 800, 900... Agora xa supera os 1000. Sí, pero máis podo cho decir con cifras. 1001,42 costoume o venres. E foron 600 litros. 600 litros, 1001 euros. 1001 euros. Eso venres. Seguires facendo as mesmas viaxes e todo? De momento, sí. Ahora que vamos a ver, xa tuvemos que devolver algún viaxe ao cliente por culpa da guerra. Me compraron a mercancía para Arabia Saudita e como empezou a guerra empezaron a bombardear, cancelaron o pedido. Tuvemos que volver a pedir outra vez autorización, sacalo do puerto e devolverlo outra vez ao orixe. E a previsión é que isto continúe ou incluso que se agrave? A ver, se non acaba a guerra, isto pode ir, sabedes como. Pois non ten moita pinta e por iso falamos de moitísimos sectores afectados e, sobre todo,